Son imaxes da botadura da nova fragata da Armada Española construída en Ferrol. É a primeira das 5 unidades de élite que saen do estaleiro de Navantia, adaptadas para calquera tipo de estrategia militar. A botadura da fragata F-111 estivo amadriñada pola raíña Dona Sofía e contou ca presenza do presidente do goberno, as ministras de Defensa e Traballo e do presidente da Xunta de Galicia. Imaxinan unha clase de formación profesional itinerante. Hoxe imos ver unha iniciativa pioneira en Galicia, as aulas nómades. Acaban de poñerse en marcha este curso nos institutos da Laracha e Ames, chegando así a FPO Rural. A costeira do Bonito aínda non rematou, pero as expectativas son boas. Na lonxa de Burela xa comercializaron un 20% máis ca o ano pasado por estas datas. A nivel xeral, o volume de capturas está no 60%, polo que aínda queda cota dispoñible. Mais de 100.000 chisqueiros é a colección que atesoura un veciño de Goián na súa casa. No seu catálogo hai modelos de todo tipo e procedentes de prácticamente todo o mundo, pero a súa paixón polo coleccionismo vai máis alo dos chisqueiros. Xa o verán. Boas noites. O estaleiro de Navantia Ferrol acolleu esta tarde a botadura da primeira fragata da serie F-110 para a Armada Española. Trátase da F-111 Bonifaz. O buque militar desprazouse pola cama da bancada minutos despois das 7:30 desta tarde, coincidindo ca preamar. A raíña Sofía madriñou a que xa é a fragata máis moderna da Armada Española. Na cerimonia participaron o presidente do goberno, Pedro Sánchez, a vicepresidenta segunda e ministra de Traballo e Economía Social, Yolanda Díaz, e o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, ademais de numerosas autoridades da Armada. Son os buques do futuro. As fragatas da serie F-110 van xubilar as da clase Santa María, que levan 4 décadas en operación, e convivirán coas 5 F-100 que ten a Armada Española. Esta, a F-111 Bonifaz, é a primeira en saír ao mar das 5 que están contratadas. Unha fragata de última xeración, deseñada para realizar todo tipo de labores de seguridade ou asistencia intelixente e capaz de adaptarse a calquera tipo de estrategia militar. Va a ser uno de los buques escolta multipropósito más modernos del mundo, pero simboliza ya lo mejor del trabajo conjunto entre Defensa, Navantia y la industria nacional. Nos estaleiros de Ferrol xa se están construindo outras 2 fragatas da serie F-110, contratadas en 2019. O que está previsto é que para 2029 estean operativas as 5 encargadas por Defensa. A Armada programa agora a construción dun novo portaavións para naves de maior alcance. A ministra de Defensa non descartou que se faga no estaleiro de Ferrol, especializado en construcións de buques de mediano e gran porte. Máis adiante neste informativo estaremos con máis información sobre este fito tecnolóxico en Ferrol. O barómetro do CIS volve situar o PSOE por riba do PP en intención de voto, en contra do que din o resto das enquisas recentes. Concretamente, 9 puntos sobre o Partido Popular. Segundo o organismo público, os socialistas medran 5,7 puntos e chegan a ese 32,7% que ven. O PP continúa, con estes datos do CIS, perdendo apoios e conseguiría o 23,7% dos votos. Vox tamén retrocede ata o 17,3%. Sumar sube unha décima xusto a que perde Podemos e o BNG mantense nese 0,7%. O Goberno non asume a primeira derrota parlamentaria deste curso político. A ministra de Traballo amósase convencida de que a reducción da xornada laboral sairá adiante, a pesar de que onte o Congreso a tirou abaixo. Desde Junts foron especialmente críticos co Goberno de coalición. Queda rechazado el proyecto de lei para la reducción. A pesar da derrota no Congreso, para Yolanda Díaz, a reducción da xornada laboral está gañada na rúa e é imparable. Volve criticar a Junts pola atitude que mantivo durante as negociacións. Ya no es una clave de negociación, es de chantaje. Yo tengo límites y no voy a entregar mi país. Pero o PP demostrouse unha vez máis que o Goberno non ten maioría no Parlamento. Volvió a demostrar que este Gobierno no tiene capacidad para gobernar. E ademais, din, está dividido. El señor Sánchez ayer, mientras los demás votábamos, ¿sabe dónde estaba? Con su mujer en estreno una película. A vicepresidenta restoulle importancia. No solamente no me sentí sola, sino que me apasionó lo que hice. Intentará de novo que se aprobe a medida e conta co apoio da ala socialista. Vamos a seguir trabajando de la mano también de los agentes sociales.
Os axentes sociais están divididos nesta cuestión. A Asociación de Autónomos celebra a paralización. Ha sido un respiro importante para más de 900.000 autónomos y pequeñas empresas. Mentres, os sindicatos anuncian máis movilizacións. Enhorabuena a la COE por esta victoria, que la disfruten mientras puedan. Van a sentir el latido sindical. Van presionar a patronal, aos partidos que votaron en contra e tamén o Goberno. Os sindicatos reclaman que se aprobe o novo rexistro horario no próximo Consello de Ministros. Cataluña celebrou hoxe unha diada pasada por auga. As 3 marchas independentistas celebradas en Barcelona, Xirona e Tortosa xuntaron algo máis de 40.000 persoas. Na cidade condal participou a metade dos que o fixeran o ano pasado. Os manifestantes marcharon baixo o lema de independencia máis motivos ca nunca e pediron desobedecer a sentenza que anula parte do decreto do uso do catalán na escola. Aquí en Galicia, hoxe declarou ante o xuíz o alcalde de Verín, o socialista Gerardo Seoane, por un presunto delito de prevaricación urbanística e contraordenación do territorio. Está acusado de facer obras preto dunha igrexa catalogada por patrimonio, sen proxecto técnico nin autorización da Xunta. El defende que as obras eran para mellorar a seguridade dos veciños e que non tiñan complexidade técnica nin afectaban á igrexa, polo que non precisaban dos permisos. Enfróntase a 6 anos de cárcere e 12 de inhabilitación. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, cualifica de ocorrencia a ameaza de Óscar Puente de que Renfe e o Adif reclamen á Xunta os custos dos cortes na liña ferroviaria durante os incendios de agosto. Calvo lembrou a Puente que a prioridade entón era a seguridade dos viaxeiros e que corresponde a Renfe ofrecer alternativa por estrada aos afectados, tal como fixo a Xunta. Tamén apuntou a que algúns dos incendios foron provocados por posibles faíscas dun tren e pregúntase entón quen ten que indemnizar a quen. Por certo que un veciño de 82 anos de Pobra de Tribes está imputado como presunto autor dun incendio en Chandrexa de Queixa. Foi o 8 de setembro e afectou 18 hectáreas. Segundo a investigación, o incendio iniciouse por unha queima non autorizada nunha leira propiedade do acusado. Tiveron que traballar na extinción 4 helicópteros, 4 avionetas, 3 motobombas e 10 brigadas. A Xunta vese obrigada a crear centros específicos para acoller os menores estranxeiros non acompañados que o Goberno Central vai trasladar a Galicia. Xa están buscando localizacións. A conselleira de Política Social adiantou que a máis dos 5 rapaces dos que teñen constancia súmanse outros 15 que o Goberno debe acoller por orde do Supremo e que tamén van enviar á nosa comunidade. Ven de rachar este modelo de protección integrador no que sempre conviviron menores estranxeiros con outros menores de aquí e, polo tanto, é un sistema que sempre funcionou. Agora, o Goberno de España, con esta imposición, nos obriga, aínda que non queremos, a comezar a crear centros específicos para menores estranxeiros na nosa comunidade. A formación profesional achégase ao rural a través das aulas nómades que se poñen en marcha por primeira vez este curso en Galicia. Son aulas itinerantes que xa están funcionando nos institutos da Laracha e de Ames. Dous institutos de Ames e Laracha estrean este curso as aulas nómades, un programa experimental e innovador para mellorar a oferta formativa básica no rural. Ata non hai moito neste instituto de Ames, tiñan 200 alumnos, agora hai 870 matriculados. Non nos quedaban xa aulas dentro do centro, por eso tuvemos que recurrir a que nos fixeran algo para poder impartila. Imaxe persoal, eses son os estudos cos que se estrean estas aulas nómades. Son nómadas porque permitirá que no seu momento podan trasladarse a outro centro educativo, se ese é o caso, para que tamén non teñamos a mesma oferta de xeito continuado nos centros, sino que poda haber unha oferta variada. A incorporación deste ciclo permítelle á rapazada da contorna estudar o que queren sen ter que trasladarse. Me llamó mucho la atención de que lo tuviese cerca y vine y me apunté y estoy contentísimo. O deseño, acondicionamento e a instalación de fontanería, electricidade e climatización da aula realizounos o alumnado dun centro de FP de Lugo. Ven que as súas prácticas, a elaboración do seu traballo, pois ten un fruto. Esta aula non ten nada que envexarlle a outras. Todo preciso e necesario e de feito, eso, está feito xa por propios alumnos de FP e iso que máis a enriquece, que é de FP para FP.
O presidente da Xunta reivindica a importancia de investir nun rural onde se xere emprego. Nun encontro en Ferrol organizado pola Asociación Galega de Novos Emprendedores, Alfonso Rueda defendeu que hai que darlles facilidades con axudas á remuda xeracional e boas comunicacións. E afirmou que para manter o rural vivo ten que haber actividade económica e non rexeitar por sistema, dixo, grandes proxectos. Porque moitas veces se di que non den de fora e se condena os que están ali a non poder ter oportunidades e é moi fácil decir queremos un rural de postal. E eu tamén quero un rural de postal, pero un rural con economía. E, polo tanto, eso pasa por cumprir as leis que exixen preservación medioambiental, que exixen que todo se cumpla, pero non decir que non por sistema. Da crónica internacional, nova xornada de escalada de tensión entre Rusia e Europa. Tras a incursión de drons rusos en territorio polaco, agora é Polonia a que move ficha. Pechou parte do seu espazo aéreo na fronteira con Ucraína e Belarús e pide unha reunión urxente do Consello de Seguridade das Nacións Unidas. Varsovia quere que a comunidade internacional responda con contundencia. Bruxelas, María Calvo. Si, o goberno polaco demanda que Nacións Unidas tome cartas no asunto e que debata con carácter inmediato no Consello de Seguridade a escalada rusa na súa fronteira e tamén solicitou unha consulta urxente dos aliados da OTAN convencida de que esta ameaza rusa afecta a toda Europa. Así, o primeiro ministro polaco, Donald Tusk, xa mantivo algunhas conversas con algúns dos principais líderes europeos, como con Macron, Meloni, Zelensky ou o secretario xeral da OTAN. Aquí, en Bruxelas, a Comisión xa anunciou novas sancións contra Moscova, mentres que Alemaña hoxe confirmou que manterá unha brigada militar permanente en Lituania. España quedou de momento fora desta primeira rolda de contactos, malia que Exteriores sí que chamou a consultas ao encargado de negocios da Embaixada rusa en Madrid. Durísima mensaxe do primeiro ministro de Israel sobre Pedro Sánchez. Benjamín Netanyahu publicou un chío na rede social Xe asegurando que o presidente do goberno español dixo que non pode deter a guerra de Israel contra os terroristas de Hamas porque España non ten armamento nuclear. Cualifica as palabras de Sánchez de flagrante ameaza e engade que a expulsión dos xudeus de España non apontou para Sánchez. A isto reaccionou tamén o goberno de España mediante outro comunicado. Di que o chío de Netanyahu é unha calumnia. O Banco Central Europeo mantén os tipos de xuro no 2%. Decide conxelalos por segunda vez consecutiva despois de recortalos ata en 8 ocasións. O organismo dá por controlada a inflación e cree que a economía europea está crecendo a bo ritmo. Volvemos neste punto a Ferrol porque hoxe aí foi un día importante, un día que levaban agardando anos, que marca un fito tecnolóxico para a Armada Española. Navantia celebrou a botadura da fragata Bonifaz, a primeira dos modernos buques F-111 que vai construir o estaleiro ferrolán. Gloria Varela. Sí, pouco antes das 8 da tarde, coincidindo coa pleamar, a Bonifaz recibía o seu bautismo de mar. A raíña Dona Sofía exerceu de madriña nesta botadura. Con esta nova fragata, tanto Navantia como a Armada Española volven á vanguarda mundial na construción de buques. O presidente do goberno, Pedro Sánchez, dixo que a Bonifaz representa tamén o compromiso de España coa seguridade. O acto asistiron, ademais, entre outras autoridades, a vicepresidenta segunda do goberno, Yolanda Díaz, e o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Momento no que a Bonifaz percorría os últimos metros do estaleiro antes de chegar ao mar. A raíña Dona Sofía foi a madriña do bautismo da fragata da nova xeración de buques escolta. O presidente de Navantia dixo que son un símbolo da innovación española. Es símbolo de la innovación española, incluyendo a toda nuestra industria y al mundo académico. Y estamos convencidos de que será un éxito a nivel internacional como en su día lo fueron las fragatas F-100. Pedro Sánchez asegurou que as novas fragatas representan o compromiso de España coa seguridade europea e internacional. Nuestras Fuerzas Armadas son un componente clave de la defensa europea y de la OTAN. Y esta fragata les va a permitir cumplir sus misiones con las máximas garantías. Na botadura tamén estiveron presentes, entre outras autoridades, a vicepresidenta segunda do goberno, Yolanda Díaz, e o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. En total asistiron ao acto unhas 5.000 persoas.
Imos xa con outras noticias da actualidade de hoxe. Un incendio calcinou unha nave industrial en Lugo. Por sorte, os bombeiros lograron que as lapas non alcanzasen outras empresas, pero a instalación afectada sufriu danos moi importantes. Por causas que se descoñecen, á primeira hora da noite comezou a arder unha nave no polígono do Ceao, en Lugo, dunha empresa dedicada ao alugueiro e a reparación de carretillas elevadoras. No seu interior gardábanse 30 destes aparellos, 4 vehículos, ordenadores ou repostos altamente inflamables, como baterías de litio. Varias dotacións dos bombeiros municipais estiveron a traballar durante máis de 3 horas na extinción das lapas nun incendio cunha alta carga térmica. Neumáticos, baterías, pois valvulinas, aceites, e despois moito cartón tamén, polas caixas que embalan todos esos filtros e todo ese material. Dentro que tiñamos é eso, prácticamente ao que nos dedicamos, carretillas elevadoras, nosas, de clientes, había bastantes, e despois a parte de valor, claro, tiñamos as furgonetas, os coches taller. Pendentes aínda de valoración, estímase que as perdas económicas ascenden a centos de miles de euros. A isto hai que engadir os danos nos locais lindeiros, como un taller de vehículos industriais, unha nave de palés e outra de transportes, danos que foron minimizados pola rápida actuación dos bombeiros. Avisáronme de que estaba ardendo a nave do lado, entón vin rapidamente, abrimos as portas todas e botamos os camións fora de aquí. Este é o terceiro incendio registrado no Ceao nos últimos 4 anos. En 2021 chegaran a arder ata 7 naves, mentres que en 2024 2 traballadores resultaran feridos. Nesta ocasión, non houbo que lamentar danos persoais. Son os vestixios dunha antiga fábrica de tellas en Cambados. Calculan os veciños que as instalacións levan polo menos 30 anos abandonadas, así que a xiña se estendeu a alarma cando a plena luz do día viron saír fume dunha das naves. Movilizáronse os bombeiros do Parque de Ribadumia, a Garda Civil e a Policía Local de Cambados. Extinguido o lume, a sorpresa foi descubrir que o que se queimara eran kilos e kilos de cable de cobre. Botáranlles algún acelerante para que prenderan ben e plantáronlles lume para supostamente derreter o recubrimento plástico e deixalo cable limpo, un modus operandi habitual para cobrar máis por el no mercado negro. E pensan que os que o fixeron están decididos a leválo de aquí porque xa faltou cable. A investigación está aberta e a vixilancia da zona activa. Rescate nunha canteira abandonada de Vilagarcía de Arousa. Os bombeiros tiveron que descender ao lugar onde caera un can, un punto de moi difícil acceso a 18 metros de altura. O can paseaba co dono á tardiña nas inmediacións desta canteira abandonada de Vilagarcía. Por motivos que se descoñecen, o animal escapou e acabou caendo polo precipicio. Se observa que o can está a uns 18-20 metros de altura nun saínte que hai da parede vertical desta canteira. Nun primeiro momento tentaron chegar ao can cunha escada dende a zona do lago, pero ao comprobar que non era posible, decidiron rescatalo dende o alto. O primeiro de todo sempre é buscar anclaxes seguros e unha vez a partir de aí, pois dous efectivos, dous membros do servizo proceden a realizar un rappel, un descenso por estas cordas para chegar ao punto no que estaba o animal. Foi un rescate de película, pero non tivo final feliz. Cando os equipos de emerxencia chegaron onde estaba o can, comprobaron que estaba morto. Tentas salvar a vida dese animal ou desa persoa e cando non é posible xa, pois polo menos entregarlle o corpo a familia, vamos. Agardan que polo menos este vertixinoso rescate sirva para concienciar sobre o perigo que ten achegarse a canteiras abandonadas. 9:13 minutos, imos cunha noticia de última hora. Gardacostas de Galicia e o remolcador María Pita asisten a arestora o buque portugués Arture Teresa que quedou sen propulsión a 1,5 millas da costa da vela. O buque de 33 metros de eslora que traballa no Gran Sol pertence á armadora portuguesa La Paloma, con sede en Vilapraia de Áncora. Segundo a Consellería de Pesca, cando saltou a alerta, o buque estaba sen máquinas, cunha certa deriva cara á costa. A patronal conserveira Anfaco celebra en Vigo a Conferencia Mundial do Atún. Durante a primeira xornada, expertos internacionais salientaron o enorme valor que ten o consumo de peixe para a saúde e desmentiron os temores polo consumo de atún. A 12ª edición da Conferencia Mundial do Atún que se inaugurou en Vigo xunta empresarios, científicos e dirixentes de 32 países. O lema, como chegar ao novo consumidor.
Por exemplo, preocupa que en Francia se retirase o atún dos menús escolares, acusado de conter moito mercurio. Un dos maiores expertos mundiais na materia, o norteamericano Nicholas Roston, dixo que iso non ten sentido. É unha pena porque o selenio e o omega 3 que ten o peixe é esencial para o desenvolvemento dos cerebros, especialmente nos máis pequenos. As conserveiras españolas, moi maioritariamente galegas, exixen desde hai tempo que non se lle deixe entrar no mercado comunitario sen máis á conserva tailandesa, que non cumpre as regras. Como é posible que estemos negociando unha liberalización do atún nun país que non ten vontade política, non resolveu nada nos últimos 10 anos e que por encima é mundialmente coñecido por empregar pesca yuyu? En Vigo tamén se salientou que os principais stocks de túnidos, especialmente o bonito, están en boas condicións. Precisamente a costeira do Bonito está algo máis que mediada. As capturas durante o verán subiron un 20% respecto ao ano pasado e o volume de negocio na lonxa de Burela xa roza os 5 millóns de euros. Precisamente este porto é un dos de referencia canto ao Bonito. A costeira do Bonito aínda non rematou, pero se o tempo non empeora, agárdase que sexa mellor que o ano pasado. Xa van un 20% máis de capturas. A 31 de agosto tiñamos 1.300 toneladas comercializadas, son 230 toneladas máis que o ano pasado, e un volumen de negocio de 5 millóns de euros, un incremento de un 5%. Como decía, moi bon número e moi boa evolución das capturas, contentos tanto a flota como aos portos por como se estaba comportando a costeira, pero lóxicamente este arranque de setembro, pois bueno, preocúpanos un pouquiño. A estas alturas as capturas achéganse ao 60%, polo que aínda queda marxe ata as 26.000 toneladas que están autorizadas para España. Isto fai que ata Burela se acheguen frotas de outras zonas do Cantábrico. Venimos del País Vasco, pues porque está aquí ahora la temporada de Bonito, el Bonito se ha acercado para aquí, para Galicia. La verdad que este año estamos cogiendo bastante más que los años anteriores. Y bien, y hay buenos precios y bonitos grandes. La vez pasada entramos con 8 toneladas y esta vez hemos entrado con 5.700. Polo porto de Burela entra o 70% do bonito que se comercializa en Galicia. Na Coruña, o Pleno Municipal aprobou hoxe unha nova ordenanza sobre mobilidade para regular os desplazamentos pola cidade. Coñezamos en que consiste. Alejandro, moi boas. Sí, pois esta nova normativa quere darlle pulo aos desplazamentos a pé, ao transporte público e tamén ás bicicletas. Algunhas das medidas, por exemplo, son sancións para bicicletas e tamén patinetes que non deixen distancia de seguridade a hora de adiantar e tamén terán prohibido circular polas beirarrúas e a máis de 20 km por hora. Tamén quedará totalmente prohibido comer ou usar altofalantes como, por exemplo, o do teléfono móvil nos autobuses. Esta nova normativa está previsto que entre en vigor dentro dun mes. Ademais, hoxe tamén se aprobaron novas normas para as praias. Limítase o emprego de altofalantes con música e tamén xogar a pelota en tempo de baño. Grazas, Alejandro. En Galicia temos a maior colección privada de chisqueiros de España. Pertencen a un veciño de Goián, en Tomiño, que xuntou máis de 100.000. Tenos todos catalogados, aínda que recoñece que apenas ten espazo na casa para agardar máis. En caixas, en vitrinas, en estantes, no salón ou no faiado, xunta a maior colección de chisqueiros de España non é doado. Ángel leva décadas reuníndos. Fai uns 35 anos que a miña irmán os coleccionaba. Eu, claro, andando por onde andaba, os miraba e me gustaban e os iba traendo. Hombre, non eran moitos, 10, 20, a veces 30. Tenos por categorías, dende os máis impresionantes, os que precisan pilas para funcionar, ata os de propaganda máis habituais. Pode ser un animal, pode ser unha moto, unha bicicleta, un coche, un avión, un helicóptero. Estes acendedores representan todo tipo de formas e obxetos. Foinos conseguindo nas súas viaxes polo mundo traballando nun barco e algún deulle algún susto. Realmente non podes andar con eles, sobre todo que son armas, porque son réplicas, sobre todo en Estados Unidos. En Miami e en San Diego tuven problemas a raíz de que non me digas como sabían quen era eu, me estaban esperando, me mandaron ir á terminal, abrir as maletas, entregalos eu explicando que eran chisqueiros, pero non valeu de nada. Os seus 101.000 chisqueiros son só unha das coleccións que ten na casa. Tamén ten afección polas xerras de cervexa e mesmo por merchandising de Coca-Cola, do que conseguiu ata caixas de ferramentas ou paneiras.
O rei Xoán Carlos chegou esta mañá a Galicia para participar esta fin de semana en Sanxenxo na 10ª edición da regata que leva o seu nome. A primeira hora desta tarde chegaba a Nanín, a casa do seu amigo Pedro Campos, procedente do aeroporto da Coruña. O equipo liderado por don Xoán Carlos navegará a bordo do Érica porque o Bribón está xa nos Estados Unidos, onde participará no Campeonato do Mundo. O actor, guionista e director Daniel Guzmán recibirá a Calpurnia de Honra na edición número 30 do Ourense Film Festival. O anuncio fíxose público durante a presentación do festival no balneario de Laia e que terá lugar na cidade das Burgas entre o 26 de setembro e o 5 de outubro. A poucos días de que peche a mostra dedicada a David Bailey, a Fundación Marta Ortega anunciou hoxe que Annie Leibovitz será protagonista da súa seguinte mostra, Patricia. Sí, a Fundación da presidenta de Inditex xa anunciara que por primeira vez este ano acollería dúas grandes mostras e hoxe desvelouse o segredo. Traerán a Coruña, por primeira vez en España, a primeira gran retrospectiva da premiada fotógrafa americana Annie Leibovitz. Será a partir do 22 de novembro e baixo o título de Wonderland. Reunirá máis de 100 fotografías da considerada fotógrafa viva máis importante e mellor pagada do mundo. Leva 50 anos fotografando celebridades e ademais asinou retratos xa icónicos como por exemplo o do abrazo entre John Lennon e Yoko Ono ou o embarazo de Demi Moore. Leibovitz foi a encargada o ano pasado de facer os retratos dos reis Filipe e Leticia para a Galería de Fixes do Banco de España. Esta mostra será a sexta gran mostra que organiza a Fundación MOP aquí na Coruña. Esta noite volve o Tonight Show. Estreamos temporada de Land Rover na Galega. Xa estaba ben de vacacións, digo eu, compañeiros. Roberto, hola, boa noite. Sí que estaba ben de vacacións. 75 días de vacacións que xa non sabía que facer, que deume tanta pena aos senadores que estén tantos días sin facer nada, pois 75 días sin facer nada. Pero xa estamos aquí con moita ilusión. Arrancar unha temporada nova sempre moi bonito. Nada, cando acabedes vos, cando acabe o telexornal, o tempo, aí estaremos xa, antes das 10 menos 10 máis ou menos, con moitas sorpresas, moitas novedades, e como sempre facemos, ao principio da temporada, gustanos empezar dunha forma ben espectacular. Por eso lles recomendo a vostedes, a todos os espectadores e espectadoras deste telexornal, que estén moi pendentes para ver o arranque desta nova temporada de Land Rover. Setembro de 1961, cae a noitiña mentres Barney e Betty Hill conducen de volta a casa tras as vacacións. Ven unha luz no ceo e son abducidos e sometidos a experimentos. A descripción que fan do prato voador e dos alienígenas marcará o imaginario colectivo a partir de entón. Humanoides sen pelo, baixiños e ca cabeza con forma de pera. Real ou non, o que contaron os Hill inspirou a Spielberg para encontros na terceira fase e os creadores da serie Expediente X. Antes, no 75, houve unha película, o Incidente OVNI, esta que ven. Eu elixo creer. Ata mañá.